Es unha persoa amante da ciencia ficción? Pois estás de sorte, porque aquí teño un libro que che pode interesar. Recentemente tiven a sorte de que a Sendai Editora me mandase o seu novo lanzamento, Espírito da Aventura, de Kenji Tsuruta. Este libro é unha antoloxía en que a ciencia máis extrema cobra protagonismo para mostrarnos a través dela momentos tráxicos, emocionantes ou até cómicos. O mellor de todo é que está acompañado por un nivel artístico increíble onde vemos un trazo excepcional acompañado de bastantes páxinas a cor. Eu de ti non deixaría pasar esta oportunidade para ler manga desde Portugal, xa que nos queixamos das poucas producións que hai para Galiza. Ademais, vou che dar dous motivos de peso se é que ainda non che convencín. O primeiro é que todos os produtos da Sendai Editora teñen envíos gratuitos para Galiza. E o segundo é que a Sendai Editora terá en breve o seu 5º aniversario, polo que decidiron poñer para celebralo en rebaixa distintos libros, entre os que se encontra Espírito da Aventura e moitos máis que che poden interesar. Así que apura e aproveita esta oportunidade.